E como ela é así a que se decide a falar e tal, e eu teño curiosidade, pois nos vai a presentar ahora a parte veraniega, e me dixo a min, solo veraniego. Entonces vou invitar outra vez a de Breisa que veña aquí. Breisa, estás aí? Breisa! Estou apoiando un compromiso, pero ten que atender aos medios de comunicación. Está aquí. Xa te cambiaste, xa estabas igual que antes. Ti estabas igual que antes. Vale, que andas así pola vida, claro. A ver, explícanos, pero faz ti a tua propia roupa? Pero acércate ao micro, muller, que poucas noites de karaoke, O karaoke é moito vixoso, non ves que cantas no karaoke e despois para quitarche o micro fai falta unha pata de cabra. Pero, diga... Eu vendo como outra calquera. O sea, ti tes roupa que compras outras marcas? Eu diseño bisutería de Swarovski. Vale. Fungeu. Pero levas algo dela? Sí, esa é como que na tienda de Cuidar de Castiñeiras. Ai, meu fillo, eu uso tiño sempre, pero se non... Bueno, señora, pero que me da. Bueno, pois... Bueno, e entón, a ver, que tipo de roupa é esa que vas a enseñar? Pois siguen sendo corsés. É todo, vai ser o mundo do corsé. Todo corsé. O sea, pero que pasa? Hai corsés para o inverno, para o verán, para a primavera... Sí. Máis en plantellas, máis en plan vestido, máis en plan luz. E como, ostras, ve como serán os corsés de inverno, tío, non me acabo. Sí. Oye, pois me alegro que hai alguén que este peleando porque o mundo do corsé sala a flote. Vale, pois queres presentar ti? Pois presento. Veña, un fuerte aplauso para a Breisa.